Cangas e Moaña, na península do Morrazo, son as dúas principais vilas da comarca. Dispoñen de numerosos servizos e oferta comercial, ademais de transporte de ría en dirección a Vigo. A maioría dos desplazamentos realízanse en coche, e adoitan ser cara ás vilas que sofren falla de estacionamento e excesivo tráfico. Malia isto, non existe unha vía cómoda e segura para o peón. É necesario complementar a PO 551 de cor azul cun camiño seguro. Proponse empregar para este fin o histórico Camiño Real, de cor vermella. Vexamos os principais puntos de intervención. Cruce na Costa do Cuco. Preténdese dar continuidade ao tramo do Camiño Real que chega desde Rodeira. Preso, pintarase na estrada o percorrido natural e colocaránse semáforos accionables con botón aliñados ao cruce. $500 metros máis adiante atopámonos co hipermercado Lidl. No vídeo vemos que o Camiño Real desapareceu neste tramo, polo que compre ampliar a beirarrúa ata os 3 metros e instalar unha barreira de seguridade fronte aos coches. Vexamos o esquema de intervención na fotomontaxe. Este tramo ten apenas 160 metros, e despois volve dar ao Camiño Real no seu tramo de Vilela, que nos leva ata o terceiro e derradeiro punto de intervención, á altura do Pazo de Castroviejo. Este cruce, que reproduce a solución empregada na Costa do Cuco, aumentará a seguridade e a comodidade do viandante e máis do ciclista. Entramos deste modo na recta final. Despois do terceiro punto de intervención, o camiño discurre sen interrupcións ata o barrio do Con, onde entronca co paseo marítimo existente. Igual que no resto do camiño, a filosofía do proxecto é a do espazo compartido, é dicir, que o peón e o ciclista conviven nun mesmo espazo co tráfico local ou de residentes. Trátase, en definitiva, de mellorar o patrimonio existente e o seu uso optimizando ali onde sexa preciso. Debemos salientar, para rematar, que esta infraestrutura é cada día máis indispensable, porque existen outras formas de intervir no urbanismo. Recuperemos 5,3 km que acurtarán a distancia entre Cangas e Moaña ata os 20 minutos en bicicleta ou 60 camiñando. Achégate o próximo domingo 16 a marcha que sairá da estación marítima de Moaña. Habilitarase un barco desde Vigo e regreso desde Cangas.